Polémica cero, porque eso non é polva feira. Atención, o Goberno de España quere prohibir as redes sociais para os menores de 16 anos e o presidente do Goberno anunciou que vai ser xa a semana que ven, que van a aprobar esta medida no Consello de Ministros do próximo martes. E, ademais, queren facer responsables, atención, aos directivos das plataformas de todos os abusos que se fagan precisamente nas súas plataformas. Bueno, como se vai a recoñecer a idade que ten cada unha das persoas que queira acceder ás redes sociais? Pois, dende os propios programas terán que facer un proxecto de recoñecemento. E ollo porque ainda van facer recoñecemento facial, claro que iso pois confronta directamente ca protección de datos. Prohibido acceso ás redes sociais a menores de 16 anos. O proxecto de lei orgánica, tramitado en setembro, está a piques de facerse realidade. Australia abriu o camiño e foron moitos os países de Europa que tomaron nota, entre eles o noso. Ata o momento, o límite legal para ter perfis en redes sociais era de 14 anos. Coa nova lei preténdese minimizar os riscos digitais os que están expostos menores. Pois a mí parecería ben, porque as redes sociales hai que saber andar con elas. Hay mucha violencia, hay pornografía, y yo creo que esto sería una protección para los niños que no saben las consecuencias de esas cosas, ¿no? De acceder a todo esto. Segundo UNICEF, o 78% dos rapaces de entre 10 e 11 anos xa están rexistrados nalgunha rede social. En isos pais temos moito que ver. Vamos, por exemplo, a comer ou a cenar a un restaurante e vemos a un rapaz, isto para que non moleste os pais, pon o móvil xugando. Entón, claro, un rapaz despois vas a prohibir determinadas cousas. Me parece lamentable. Esa é unha das cuestións centrais. Tras a entrada da prohibición, como se vai controlar? O Goberno quere obrigar as plataformas digitais a que implanten sistemas efectivos de verificación de idade. E aquí empeza o debate. En riba da mesa está o recoñecemento biométrico do rostro, a petición dun número de tarxeta de crédito ou o escaneado do DNI. Ningún convence polos riscos que representan para a protección de datos. Pero o punto de mira da nova lei pon tamén o foco nas propias plataformas. Teñen que ser responsables de a quen aceptan no rexistro. TikTok, unha das aplicacións máis empregadas pola mocidade, asegura que cada trimestre elimina alrededor de 20 millóns de contas a menores de 13 anos. Xa sexa por descoñecemento ou permisividade, os pais non somos conscientes dos perigos que agocha o mundo digital. Preocupan tamén todas as conductas de risco en liña, que teñen que ver, que dan lugar a novas formas de delito, que teñen que ver co sexting, co contacto con descoñecidos, as novas formas de pederastia, co consumo a edades moi temperás de pornografía, que ten consecuencias a nivel de convivencia. Perigos reais. 6 de cada 10 nenos e adolescentes aseguran ter falado en liña con descoñecidos. E un 14% mesmo chegou a quedar en persoa sen coñecemento dos pais. Motivos suficientes para tomar medidas. E que haberá que, de maneira valente e de maneira honesta, explicarlle á ciudadanía de por que se toman esas medidas. Temos a obriga de protexer aos nosos fillos e nosas fillas na contorna digital. Hoxe quixemos comprobar en primeira persoa como de sinxelo é crear un perfil en redes sociais. Poñámonos por caso que eu son unha adolescente menor de idade e quero abrir un perfil nunha rede social. Como de sinxelo é burlar esa verificación de idade? Como de sinxelo é mentirlle a estas aplicacións? Imos comprobalo. O primeiro exemplo que imos facer é na rede social Instagram. E o primeiro que nos pide é ou un número de teléfono ou unha conta de correo electrónico. Nós, neste caso, imos utilizar unha conta de correo electrónico. Acabamos de crear unha conta inventada tamén de correo electrónico e pídenos un código de verificación que xa temos aquí, entón imos meter por aquí o seguinte, crear unha contraseña. E xa chegamos ao punto en que a rede social nos pide que poñamos a nosa data de nacemento. Imos probar, imaginade, eu son unha adolescente, entón vou poñer que nacín no ano 2000. Tería, neste momento, 25, 26 anos. Agora temos que poñer un nome e listo. Perfil creado. Unha vez temos o perfil creado, eu sería unha menor, unha adolescente que teña un perfil feito mentindo ca miña idade. Como de fácil é acceder a contido sensible? É dicir, se eu poño no buscador unha palabra como, por exemplo, agresión, como de fácil é que a min as redes sociais me ensinen este contido sensible, digamos. Xa vimos que en Instagram é relativamente sinxelo, así que imos ver en TikTok outra das aplicacións que máis utilizan os adolescentes hoxe en día. O primeiro que nos pide a aplicación xa é directamente a nosa data de nacemento. Como vedes, está posta no 2025, xa non nos deixa continuar.
Pero se movemos a barra cara ao ano 2000, en principio non pon moito máis impedimento. O primeiro que nos vai pedir a aplicación é un número de teléfono ou un correo electrónico ou nome de usuario. E xa temos o noso perfil feito. Se antes buscábamos contido sensible, como pode ser unha agresión, agora imos intentar a ver se é relativamente sinxelo acceder a contido sensible como, por exemplo, unha persoa nua. E, efectivamente, as redes sociais é verdade que pasan un filtro para os desnudos máis explícitos, pero hai moito contido sexualizado ao que sí poderían ter acceso calquera menor. Con isto, o que viñamos a demostrar é que calquera adolescente ou calquera menor de idade ten moi fácil facer un perfil en redes sociais, accedendo así a contido ilimitado sen pasar ningún tipo de control parental.